Olivia, princesa por un día. Espelliño, espelliño, dime a verdade. Hai alguén máis fermosa que a min? Princesa Olivia, ti é la máis fermosa. Tócame! Outra vez? Ti fuche a máis fermosa as últimas 4 veces. Imos facer a princesa compromiso. Mirade quen está aquí, nenas. Daisy! Oín de Julian, que oíu de Harold, que oíu de Alexandra, que facíades de princesa. Chego tarde, perdín algo. Pois estábamos che coa princesa compromiso. Que princesa compromiso? Unha que inventei eu. Unha princesa ten que ser bonita, dinámica, ten que arrecender, brillar, cantar cancións felices moi alto e nunca, nunca ser ruín. Tócame. Unha princesa ten que ser bonita, dinámica, ten que recender, brillar, cantar cancións felices moi alto e nunca... Ai, sí! E nunca, nunca ser ruín. Uá! Son un dragón! Levo esta princesa como prisioneira. ¡Ah! Ian! Que? Toda princesa necesita un dragón. Isto non é un dragón. Nada de dragón, Ian. Ai, non o entendo. Se non queredes ser prisioneiras dun dragón, que tan de xenial ser unha princesa? Que tan de xenial ser unha princesa? Ademais de todo! Se ti és princesa, vistes un montón con colares, diademas e sedas de Xapón. Se ti é realeza, a raíña é túa nai. Vives en castelos que non vas ter que limpar. Vas ter un poni de pelo azul e un armario con moitos tutús. Por ser princesa, levas xoias e anel. Ser realeza, gustache o caramel e podes ir de vacacións cada mes. Por ser princesa, só festa terás. Ser realeza, e contenta estarás. E podes ir de vacacións cada mes. Por ser princesa, por ser princesa, por ser princesa. Ai, prefiro ser un robot. Princesas, boas noticias. A familia real de Postonia vai vir a Maywood. Van quedar no castelo de vacacións fora da vila. Van vir un rei e unha raíña de verdade. E van traer a súa filla, a princesa Stephanie. A princesa Stephanie! Podemos coñecela? Non vexo por que non. A cidade inteira está convidada a recibilos no aeroporto. Imos coñecer unha princesa real, de verdade. Non entendo nada. Viva, xa estamos aquí! Sí, que ben, que ben! Hola, princesa. Aí están o rei e a raíña, pero onde está a princesa? Oh, Olivia, chegaches. Hola, princesa Stephanie. Onde? Ai, non! A princesa era tan guapa. E viches que vestido. Vina por detrás, penso. Sinto, Chupitiña, non cadrou ben. Ei, Olivia, sabes que é mellor que ver princesas? Un pão coxeado de cereixa! Perdoe, madame condutora, podería levarnos á xeadería máis próxima? Os vosos desexos son ordes, maxestade. Xa chegamos. Xa! Ben! Perdoe. A familia real! Parece que a nosa carruaxe rompeu unha roda, pero ningún de nós sabe arranxala. Vaya, señor rei, ser, penso que lle podo axudar. Se cadra a súa excelentísima alteza, gustaríalle entrar a tomar un xeado. Alguén dixo xeado? A princesa Stephanie! Encontraste ben? Vestido tonto. Grazas por... Tes igual ca a min. Preparadas para un xeado? Un pouco xeado de cereixa. Daquela, que che parece? Estáche boísimo. Quero dicir, que pensas de ser unha princesa? É xenial, creo. Que é o primeiro que fas pola mañá? Montas un poni, tomas un té ou camiñas polo teu propio xardín? Imítaste a alguén que coñezo. Ian, deixa de amolar a princesa. O meu vestido! Unha princesa xamais debe telo vestido sucio. Axúdoche a limpalo, vamos. Deixádeme ir con vos. Espero aquí. Sinto moito o da mancha. Non te preocupes, teño 50 vestidos que son igualiños a este. 50? Polo menos. Podo contarche un segredo. Todos pican. Pero se levas perlas de luxo no vestido. Eu nunca vira unha perla. As perlas están ben, pero ti vas á escola e xogas con outros nenos. Seguro que podes ir feita un desastre. Ai, oxalá fose ti, soamente por un día. Nós parecémonos moito. Somos iguais. Excepto que ti tes as orellas máis grandes. E ti tes pencas. Seguro que ninguén nos diferenciaría separadas. Temos que cambiarnos por un día. Pero non podemos finxir ser a outra para sempre. Como volvemos a antes? Pedimos aos nosos pais que nos traian a esta xeadería mañá despois de cear. Perfecto. Temos que intercambiar a roupa. Oxalá nos reencontremos algún día. Foi un auténtico placer coñecelos. Para nós tamén o foi, maxestade. Vamos, Stephanie, temos que seguir o noso camiño. Deica logo, Olivia. Adeus, aos seus pés, princesa Stephanie. Resultábame tan familiar. Grazas de novo por axudarnos coa roda da carruaxe. Ensuciar as mans foi tan emocionante. Foi un placer, maxestade. Adeus, maxestade. Xenial, princesa por un día. ¡Ah, princesa! ¡Qué guapa! ¡Grazas! ¡Princesa Stephanie! ¡Princesa Stephanie! Este é o castelo. Quero dicir, é o castelo. É asombroso. Ah, isto é todo canto teño soñado. É exactamente como o castelo onde vivimos, querida. Isto é todo canto teño soñado. Se a princesa me seguise. Teño unha idea mellor. Por que non me segues ti a min? Cólleme se podes! Grazas, Hosworth. Pode ser algo máis de comer? De novo polo castelo, Duchess. Pensas que a princesa Stephanie está a pasalo tan ben sendo eu como eu sendo ela? Mira para aí, unha princesa facendo ruido. Vai coller a pelota, anda. Oh! ¡Que desastre! Que imos comer hoxe, mamaiña? Faisán con vidro nunha bandexa de prata. Ah? Un emparedado nun prato de plástico. Ai, pero que delicia! Preparada para dormir, querida? Non dou atopado ningún pixama vermello. Por suposto que non. Toda a túa roupa é púrpura. Toda? Vai para a cama. Pero non estou cansa. Imos cantar unha canción. Unha canción na hora de deitarse. Podemos cantar sobre todas as cousas de princesa que teño aínda por facer? Absolutamente non. Cantar antes de dormir non sería nada da realeza. Pero Nada de peros. Que teñas unhas boas noites reais. Boas noites, Olivia, o día rematou. Pero como podo ir dormir se papá e mamá non están aquí comigo? Boas noites, Olivia.